Este venres día 6 arrancan no Centro Cultural Lustres Rivas as xornadas Mulleres Saúde promovidas polo Centro de Información á Muller de Ribeira en colaboración coa Escola Galega de Saúde do Sergas. Destacados profesionais analizarán os cambios que se producen en procesos como a menarquía ou a menopausia, profundizarán sobre doenzas aínda bastante descoñecidas como a endometriose ou sobre a importancia de traballar o chan pélvico. Outros como pode ser a endometriose, que é unha enfermidade que afecta a unha proporción non desdeñable das mulleres e que causa moitos problemas, moitas veces non comprendido nin siquiera por as propias mulleres, e outras que ten patoloxías específicas da súa idade, non? Nos todos coñecemos a menarquia, que é o momento do debut da vida adulta da muller, que é un momento importante coa súa patoloxía específica, e sobre todo da menopausia, momento en el que van a venir outro tipo de complicacións derivadas da depresión hormonal, da disminución da mineralidade ósea, e cousas que venen que a nós como médicos venenos a afectar moito e causan moitos problemas en sentido de que non se fai un bo tratamento ou unha boa prevención dos problemas que veñen asociados. As charlas desenvolveránse todos os venres de outubro en horario de 6 a 9. A entrada é de balde, pero os interesados en asistir poderán inscribirse previamente a través dos formularios habilitados na web do Concello. O horario desta sesión será de 18 a 21 horas levaránse a cabo no Centro Cultural Lustres Rivas. Para participar é preciso inscribirse nos enlaces que están nos cartéis ou que están na página web do Concello. A aclarar que podemos matricularnos das 4 sesións ou individualmente de cada un delas. Aínda que cada charla vai recomendada para un grupo de idade, están abertas a público en xeral, tanto feminino como masculino.